Bueno, hola, bos días a todos. Quería dar especialmente as gracias a Yolanda, porque gracias a ela que estou hoxe aquí, así que gracias a ti. Bueno, tamén creo que é un proxecto moi interesante. Eu creo que, ademais, os primeiros que o disfrutamos facendo foi a xente que participamos no grupo, porque foi super multidisciplinar. Para min iso foi unha novedade absoluta, non? Presentación, aquí. Eu creo que iso foi superinteresante para nós. Houve momentos así onde as perspectivas foron difíciles de mezclar, pero eu creo que o resultado é moi interesante. Eu creo que está ao alcance de todos que vexamos, non? Bueno, creo que xa contou Yolanda que o porqué deste proxecto é, primeiro, porque non lo pediron. Eu creo que cando a poboación fai demandas é o noso traballo responder. Creo que tamén o tema dos libros é moi importante porque, bueno, o avó da psicoloxía, que para min é Freud, xa dixo que os poetas chegaron antes que os científicos. Eso queda recollido nos libros. É evidente que a dor e os conflictos humanos está recollido na literatura universal. Eu creo que tamén a razón é porque os profesionais sanitarios o veñen facendo. O sea, isto, o de recomendar libros se fixo, se fai e se fará. Entón, isto é unha herramienta que articula como poder mellorar isto que xa se está facendo, non? E, bueno, a realidade é que funciona. Funciona de distintas maneiras, e algunhas están investigadas, outras non. Outras haberá que investigalas, e, bueno, estaba aí falando con Carlos que igual hai proxectos que teñen que empezar a ver a luz, non? Sobre como a xente mellora a través dos libros. Non sempre as investigacións son capaces de recoller todas as mellorías que se dan nas persoas, non? Bueno, isto, como xa dixo Yolanda, empezou fai moito tempo. A mí me gustou eso de que Ramsés II tiña unha biblioteca de remedios para el alma. Pareceme bonito. E, bueno, sí, supoño que ler como remedio non foi algo utilizado durante... Bueno, a xente usamos, non é algo... Xa, se fai, é un feito, non é algo que ocurre. Pero probablemente se empezou a utilizar máis pois no século XIX. O que a mí me toca falar, non, é que desto... se está empezando a investigar como funciona, non? Para mí, Laín Entralgo é unha referencia, porque eu formeime en Madrid e ali se fala moito del, e probablemente lendo como unha persoa pode permitirse ser distinto, imaginar alternativas de si mesmo, do mundo, e iso é unha das maneiras que eu creo que isto funciona, non? Creo, como dice tamén Proust, que a finalidade da lectura debe ser que o lector sea capaz de ler o seu propio libro interior e descifralo, non? Creo que esas son as cousas que fan que un queira acercarse aos libros. Despois, non? O noso traballo tamén é demostrar que isto funciona. Entón, a psicoloxía basada en evidencia, que a mí me gusta recordar a definición, porque é unha palabra un pouco fea, pero a definición o que di é que hai que integrar a investigación o contexto, a cultura e as preferencias das persoas. Esa parte sí que me parece importante, non? Que non vale calqueira maneira de traballar, porque hai datos de que hai cousas que van mellor que outras. Entón, creo que o noso traballo é coñecelas e usalas, non? Entón, se hai evidencia bastada na investigación e no xuicio clínico, que para min iso creo que é clave, é obviamente a opinión do paciente. Entón, iso creo que é unha das razóns polas que hai que investigar sobre como funciona isto. O sea, se fai, funciona, agora vamos a ver como se pode facer da mellor maneira, non? Xa nas guías de práctica clínica se recolle que isto é eficaz, que funciona, pero que hai máis evidencia cando se fai cos apoios dos profesionais. Estou falando do contexto terapéutico. Evidentemente, aquí hai moita xente que representa outros contextos que me parecen maravillosos, como das bibliotecas, que se recolleu ese outro contexto, non? Entón, estamos falando dos contextos hospitalarios e aí me limito, vale? Non para nada, o sea, evidentemente os libros son maravillosos e non fai falta que ninguén nos recomende nada, que ás veces caen nas nosas mans, non? Ás veces parece que o libro que te escolle a ti, eso tamén pasa, pero no contexto sanitario temos que coidar as cousas, creo, vamos, esa é a miña opinión, dende logo, non? Que din os estudios? Que permite, sobre todo Reading Well, vamos, estou me basando na investigación desta que fixeron en Inglaterra, non? Aumenta o coñecemento dos pacientes sobre o seu problema e aumenta a confianza e o manexo dos síntomas. Vamos, non o que din, isto é o que recollen as persoas que participaron no proxecto, o que din para que lle serviu, non? Entón, eu creo que ler sempre cura, ainda que só sexa da nosa ignorancia, non? Pero ler vai nos curar de algo. Tamén din os estudios que para que isto funcione ben é importante ter en conta a motivación das persoas, a súa capacidade lectora e a personalidade, non? Isto
vai facer que o resultado sea máis eficiente que se non o temos en conta. Eu creo que todos temos a experiencia de que un libro no momento adecuado permitiunos imaginar a nos mesmos e outras cousas dun xeito que noutro momento igual, pois igual non era a idade adecuada, ou eu teño a experiencia personal de ter lido libros maravillosos que leín demasiado pronto, probablemente, era un pouco pequena ás veces. Pero, bueno, a eso me refiro, da capacidade lectora e dos coñecementos da vida e do mundo. As ventaxas nos permiten aprender técnicas, isto, insisto outra vez, no contexto clínico, onde veredes logo un pantallazo dos libros que se van incluir no listado. Moitos deles o que incluen son técnicas que a xente pode poñer en funcionamento por eles mesmos, non? Eso dá moito sentido de autonomía, que un sinta que lle describe unha técnica que logo usará ou non, lle servirá ou non, pero depende de ti, non? Te permite ter consciencia dos logros personales. E todo isto pode moitas veces motivar a que as persoas cambiemos ou melloremos. Leer leva a reflexión, o encontro con múltiples e diversas verdades, eso abre a porta a outras dimensións no sentido de alternativas. A limitación que os ingleses recoñecen requiere tamén aceptar a que as persoas queiran. O sea, se un non quere ler, ou se por moito que lle digas a alguén que o libro é maravilloso, non o colle, non lle dedica tempo, pois non hai nada que facerlle. Pero, bueno, as pastillas tamén funcionan así. Na casa, a xente sabemos que as toma ou non as toma ou as toma mal. Disminuir o risco é que pode, se un espera, ten outra expectativa do que vai recibir ou non está ben contextualizado como vai ser ese tipo de axuda a través dun libro, pois pode disminuir o comportamento de pedir axuda. Claro, se un vai pensando que van, por exemplo, a escoitar o seu problema e o profesional non é sensible a que necesite esa escoita e lle dá un libro, pois igual non ten unha boa acollida porque non era o momento, non? Por iso creo que non vale de calqueira xeito e que para facelo ben, para que salga ben hai que facelo ben e ten que ser no momento adecuado, co libro adecuado e facendo seguimento, que tamén é unha das cousas que tanto no contexto clínico como fora del, estábamos comentando antes con compañeiros do grupo de traballo, que probablemente facelo en grupo é unha das claves tamén para que as cousas e os libros sean máis útiles e lle saquemos máis proveito, non? E, bueno, eu creo que os libros son ferramentas, son moitas máis cousas, perdoade, pero volvo a insistir no contexto clínico, vale? Perdoades que insista, porque eu creo que os libros son maravillosos, pero no contexto clínico, aí aparece unha imaxe que non pode ser máis clínica, son ferramentas, e como calquera ferramenta, creo que hai que saber usala e ter persoas formadas en que estean accesibles e con tempo para axudar a usalas. E, bueno, este é un pantallazo das lecturas recomendadas no contexto, vamos, como clínicos, non? Sabedes que hai varios, xa contou Yolanda, que hai varios listados, este un dos clínicos, e creo que unha das cousas interesantes, aparte de que están clasificados, pois, aí podes ler, non? Ansiedade, autoestima, autolesións, depresións, creo que é moi interesante a maneira, o esforzo que se fixo por clasificalos de maneira que sea accesibles. Por exemplo, sentirse diferente, e onde está o de erguerse, libros para erguerse, non? Creo que hai maneiras de presentar os libros que os fan moi interesantes e que alguén pode sentirse identificado e decir, neste momento necesito un libro para erguerme, vou recoller dentro destos 6 ou 7 a ver cal me apetece ler, cal é a máis accesible e por cal me animo. Así que nada, animaros a... Dende logo a mí me puso en contacto con libros con que non había tenido a oportunidade de leer, e iso xa me parece que é interesante, animaros a que tamén o fagades vos. E xa vos dirá Carlos ahora, que sabe máis de libros que a min, que xa hai que actualizalo, así que, bueno, a seguir adiante poñendo novos libros a disposición da xente. Moitas gracias.